era visto. Puskás New Look Snack Bar. Sabede na última? O Puskás herdou uns cartos, non? Pois o tipo, en vez de gastalos pegándose a vida padre en Marinador ou indo ás aguas a Cuntis, non, el metiunos na reforma do bar. Ese é o que se chama ansia de progreso, amigos. Un emprendedor. Chapó, Puskás, chapó. Mostrador ten que ser de Carballo do País, polo menos. Mellor, Moncho, mellor. É formica tipo roble macizo. Límpase só. E mire, pai, os cristales que parecen cristales non son. É metacrilato tipo fantasía. Gallo, e mira unha cousa, o de poñerlle ao local Puskás New Look Snack Bar, iso o que? Que quere dicir? Moncho, por favor, New Look significa novo look. Pois, mira, nunca era que o inglés. Pois nada, pon uns viños que hai que celebralo. Non pode ser, o viño só sirvo no restaurante que teño para facer de negocios e para karaoke de empresas. Isto aquí, na barra estou traballando que é o cóctel e o combinado. Pon uns gin tonics logo, non? Moi ben, que tipo de gin tonic queredes? Que tipo? O que hai, o gin tonic que hai, o único, universal. Ginebra, tónica e limón. Non, é que eu estou traballando gin tonic sin cítricos. Hai 20 variedades, escollede a que queiras. Ginebra seca, dulce, aromática, con canela, con pepino, con cardamomo, con romeiro, con ourego, con prixel. Pero aquilo parecía o carro da compra dun hippie, home, dun verdulero. Pero eso non era o peor, non. O peor ainda eran os prezos. 7 euros, 9 euros, 12 euros. Pero ti tú le haches, Puskás, que este pouco de garrafón con tónica, carallo, non unha mariscada. É garrafón, pero é do caro, entendes? Ademais teño que amortizar a máquina de nitróxeno que conxela as copas a temperaturas inverosímiles. Mira, Pusquiñas, eu non é por mal, pero con estes prezos moita xente non vas ter, Vamos a ver, Moncho, o importante non é a cantidade, senón a calidade, entendedes? O Puskás New Look non está feito para a chusma, está feito para unha clientela de alto poder adquisitivo. Me explico. Puskás, pon os pés na terra, que isto non é arte, xo é. A xente que ven aquí a recoller a correspondencia é xente normal, non son executivos de alto standing. E iso do correo é outra cousa que quería falar contigo. Acabouso de centralizar aquí o reparto, entendes? Porque isto dalle un toque informal ao local que non vai coa súa filosofía. Que pretendes? Que volva a facer o reparto casa por casa, como na antigüidade? Efectivamente, Lino, vexo que o entendes perfectamente. Digoche unha cousa, a clientela que pretendemos captar non é de andar correndo detrás do carteiro. É xente que se manda o correo á casa por burofax. Pois se me explica. Como te atreves a cuestionar o meu avanzado sistema de reparto? Lino, tranquilízate que non quero escándalos, entendes? Moncho, agárrame que o mato. Decirme a min que vayan os destinatarios detrás de min polos bares para que eu lle dé a correspondencia, isto xa moito. Moncho, agárrame que o mato, Lino, baixa a voz porque Joal solo entendes a base dos hostias, entendes? Aí Puskás pasouse. Lino só perde os nervios cando alguén cuestiona o seu sistema de reparto centralizado. Pero iso xa tiña que saber. Pero, xa se desculpará cando perda a clientela e vexa que non lle entra ninguén no bar. Xa, porque unha cousa é segura, En Lameiro seremos parvos, sí, pero non hai ninguén tan parvo como para pagar 7 euros por un gin tonic. Pero, bueno... Por fin hai en Lameiro un sitio refinado onde podamos tomar unha copa en boas condicións. Eses gin tonics, doutor, esas copas xeadas, o colmo do bo gusto. Unha maravilla, Moncho, unha maravilla. A ver, a típica excepción que confirma a regra. Pero un bar non se mantén cun cliente na máis, Pois estaba petado. Tiven que esperar media hora para que me puxese un gin tonic desos ben fríos. E de onde sacas ti os cartos para beber un gin tonic a 7 euros, millonetti? Home, pois de onde faga falta, papá. Aforro, fago recados, busco moedas polo chan. O que faga falta, papá, por tomar un deses gin tonics ben fríos que che deixan a lingua dormida como cando vas ao dentista e che pon anestesia. Xa é unha moda pasaxeira, payaso. Mira, xa verás como Puskás logo pía por min e máis por Lino cando a xente se aburra de conxelar a lingua. Non te creas, Moncho, ten o salón de banquete reservado todo ao mes. Ese é outra, bueno, carallo, ben.
De quen se lle ocorre ir ao Puscas celebrar unha boda ou un bautizo? Oh, pois mañán ten a comunión da neta do notario. E pasado unha boda gai, casa Suso pajarito como o disto de Inditex. Ah, claro, por iso lle chama Suso, porque é gay. Non me pillara. Xente toleando polos gintonis, festas de ricos, bodas gays. É triste dicilo, pero o progreso invadiu as tabernas de Lameiro e eu, pobre de min, quedei estancado no atraso. O único que me anima un pouco é que Lino está aínda algo peor que a min. Non te embelenes, Lino, por favor, home, que non é a fin do mundo. No, nin se te ocurre, saca eso da cabeza, de prenderlle lumo a bar, pero ti... No, guíate por min, as solucións non pasan por prenderlle lumo a bar, pero ti estás tu liño, home. Claro, veña, ala, ánimo, ánimo, arriba, arriba. Que afectado está o tipo, E ti que tal o levas, Monchiño? Eu? Perfectamente, Elvira, perfectamente. Eu teño unha vida en plena. Eu non necesito estar todo o día no bar, bebendo, falando de cousas de borrachos, para nada. Non o boto nada en falta. Así me gusta, meu rei. Mentira cochina. Non paso un segundo sen pensar na de Puscas. Estou tan obsesionado que ás veces ata fantaseo con que estou ali. Toda a vida facendo chegaste, toda a vida, desde que éramos cativos. A ti cativo ainda é, home, cativo é ruín, que non ten nada que ver con teu pai en paz descanse, Dios mío, señor Herminio, que me daba os porcos das botellas para chupar, para que lle fora collendo gusto ao viño. E, home, sal da barra de teus huevos. Que non son Puscas, que son Kevin. Cala a boca, cala a boca, que agora estou falando eu e ti cala a boca. Mira, e pon uns cacahuetes e unhas olivas que non hai quen baixe este cubata, hombre. Non teño cacahueses, teño chicles. Me cago en tal. Pero que merda de bar este? Que merda de bar este que non ten nin cacahuetes nin ten nada? É ben miserable. O meu Kevin non ten madeira de camareiro. Faltalle esa paciencia, ese saber tratar os borrachos que pide o oficio. Pasa, veña, pasa. Acabouse, Moncho. Mañá mesmo buscas un bar no que meterte ao sair do traballo e deixate atormentado. Carai, que bonito é falar, e onde vou? O Amancio tenme prohibida a entrada desde o incidente aquel dos mexos na sopeira. E o Pirri non podo entrar, mentre me siga reclamando os cartos que segundo el lle debo... Pois cóllelo o coche e basta a Santa Comba. Sí, home, sí, claro, eu volvo borracho para que me quiten os puntos do carnet de que lado estás. Monchiño, pois andas 2 kilómetros e basta ata a Choupana, que ali hai bares abondo. Quieta aí, cala, que non fales por falar. A ver, cando un de Lameiro se rebaixou a entrar nos bares de Choupana? Por favor, cariño. Estaba perdido, borracho e frustrado. E fora de Ernesto de Hanover, nese estado é imposible razoar. Así que o que había que fazer era pasar á acción. Lino, xa está, feito. Vámolle prender lume ao Puscas. Sí. No, ao 100%, tranquilo. Pero a gasolina pola ti, oito? Sí. No, mira, xa sei que non imos amañar nada, pero é que tamén que faz toda a noite na casa aquí sen facer nada. Xa está, veña. E para lá fomos. Tío, non se ve nada, meu. Espera. Que faz, payaso? Que non van coller? Dixenche que prendera a lanterna nunha luz. Que lanterna? Tanto te veña, vai ao almacén botar gasolina que xa quedou aquí vixiando. Veña, vale. Este mucho. Normal, pensei que entraron intrusos. No, si é que estaba dando un paseo e vin a porta forzada e dixen eu, vou saudar a Pusquiñas, que hai tempo que non... No, pois agradezo, ben. Tu me acordaches estes días. Sí, home, sí. Toma un viño. Pero non dixaches que viño xa non puñías? Bueno, xo sei, pero... me arrepinto do que fixe. Non debí meterme aos gin tonics de deseño, xo sei. Mas puxeron unha denuncia. Un cliente que deu unha copa de nitróxeno desas. Díxome, cárgame ben. Congelóse a lingua. Iso tamén xa é xente que ten moito vicio con nitróxeno. Pero o salón de banquetes, eso vai como un tiro, non? De maravilla. Me fales cala a boca. Me meteu un apuro no notario outro día. Claro, porque era a comunión do chaval e puxenlle o postre, puxenlle tartelada con refrescos. Xa mirás, eso non é un menú infantil. Cando Puscas fala de tarta, refírese a tarta ao whisky con chorro de whisky por riba para darlle sustancia. E cando fala de refresco,
Estamos falando do clásico viño con gaseosa. O típico. Non, con gaseosa non, con Fanta. Pois, a chavalada eche moito máis de Fanta que de gaseosa. E, pois, o peor ainda foi o da boda donte. Me di, sabe Dios que lles dache de comer aos reis. Que? O que? Carpacho de vieiras, pichón confitado e de beber, lambrusco, o que me pediron eles. Carai, foi que canseime de tanta Lady Gaga e tanto tal, e me tiño un casé que teño aí de chiste, non sabes? Para animar un pouco co tarro. A casete cos chistes do mariquita gangoso de Arévalo. Un clásico. O propio para unha boda de reis. Ofendidísimo, casi me lincho. Homelino, ti tamén por aquí. Que, toma. Ti comigo non fales, que ainda estou cabreado contigo. Moncho, mistos pés. Tenéis, parece que foi Dios. Non me dixas que volveu a fumar. Non me extrañaría nada, rompeche o corazón, Pusquiñas, por favor. Sí, porteime moi mal con vos, xa sei. Sabes, porque eu non estou preparado para levar negocios elegantes. A min, Dios, trouxeme polo camiño de serville purrela aos borrachos como a ti era máis. Non sabe lo feliz que me fan esas palabras, Pusquiñas. Non sabe lo feliz que me fan. Veña aquí un abrazo, home, veña aquí un amigo. Nada, que me vas a chorar. Feito. Vémonos no inferno, Pusca. Me cago, enredamos aquí falando e esquecín contarche un tema. Vamos pa fora, ven que che conto. Sabedes o incendio do Zeppelin Hindenburg que botaron outro día en Discovery Channel? Sabedes, non? Peor ainda, peor. Bueno, ainda por encima, o garrafón de alto octanaxe que ten Puscas ali no almacén contribuiu a avivar o lume, que parecía aquelo el coloso en llamas, Os do seguro pagaron e escaparon escopeteados, Aquilo parecía Sodoma e Gomorra, carai. Claro, e agora volvemos a estar como antes. O Puscas cerrado por reformas e a esperar a que abra. O raposo. Dios, é maravilla, este é un milagro del cielo, hombre, por favor. A modo, Monchiño, que media dúcia de ovos ainda che van sentar mal, hombre. Non creo, imposible. Me vai sentar mal isto alguén, por favor. É a cousa máis sabedora que comín na miña vida. Na miña vida, Elvira. Sacando as empanadillas de mamá. Hai unha semana, Elvira comprou 2 galiñas na feira de Vimianzo. Pero que galiñas, que galiñas. 2 galiñas máxicas. Poñen uns ovos criminales. Bueno, e ademais non paran, non paran de poñer tanto do día poñendo. Poñen tantos ovos que me animei a emprender un negocio pequeno. A ver, Pusquiñas, leva 2 dúcias que ben nos comes, veña. Xa sei que os huevos como muchos, claro que chos como, pero o problema é o prezo que os tes. Bueno, amigo, oferta e demanda, que lle vou facer? O cantos máis vindo, máis caros os teño que cobrar, e así é vida. Sí. A semana pasada valían a metade, Moncho. Ai, dilo como se fora culpa miña, non? Pero cala a boca, payaso, son os mercados. Está así o tema, a ver, ti canto queres? A dúcia. Leva 2 que ben nos comes. Con que gaño vendendo ovos, vou comprar 4 galiñas máis. E co que gañe con estas galiñas, vou comprar unha furgoneta para ir vender máis salá de carballo. E co que gañe, vou montar unha granxa con miles e miles de galiñas. E despois xa estou entre o jet privado ou o palco en Riazor. Non sei, xa veremos. E diredes vos, isto non será como o conto da leiteira, Moncho. Pois non, digo vos eu que non. Porque neste asunto non hai nada, pero nada que poida sair mal. Mortas, Moncho, mortas. Destrozadas. Ai, vigilada. Despedazadas pola besta esa de raposo. As miñas pitiñas, que bonitas que ian. Era visto. Para unha vez que deseño un plan de negocio perfecto, ten que vir o factor alimaña estragado. Pero isto non queda así, O raposo quere guerra, pois vai ter guerra. Pero que barbaridades dis, Moncho, home, por favor, pero tianto raposo non ten nada que facer. É o animal máis inteligente da creación do Monchiño. 1000 veces máis inteligente que calquera de nós. Que ti si yo, non é moi difícil tampouco. Alá a boca, Se o raposo non é máis con can cativeiro, home, pequeno. A ti dis un can, pero que tan bárbaro és, Moncho, por favor. Un can é un bicho doméstico, entendes? E un raposo é unha alimaña do inferno. Non é por faltar, Moncho. Pero se tivese que apostar entre ti e o raposo, non tiña dúbida, No, eu tampouco.
Eu que tiña pensado invitarvos á cacería. Ja, pois comigo non. O raposo sempre gaña. E si, ó, ti... E ti que eu? Pero vamos a ver, Moncho, a ver como te explico. Eu, por exemplo, se quero xogar ao tenis non vou chamar a Nadal, porque sei que me vai dar unha tunda bárbara, entendes? No, é o raposo igual. Non temos nada que facer contra o raposo, entendes? O raposo me que dá, e vai. Esta noite vais a ver quen é o máis listo. Teño todo preparado, amigos. Reclamo sonoro. Reclamo olfativo. E por último, cartuchos de balote para caza maior. Estilo Botswana. Non vai quedar nin rastro do bicho ese, carallo. Me lo voy a papar. Que? Non escoitei tiro ningún, Non, pero tampouco fixo falta. Víchelo raposo. Bin, xa está todo o tema solucionado. Pero como solucionado? Matáchelo ou non o mataches? Elvira, as cousas non son sempre así, non todo é branco ou negro, hai matices, entendes? Non entendo nada. Ti fíate de min, anda, fíate de min. Xa amañei o tema e... Así que veña, a descansar tranquiliña, Raposa. Estaba eu ali, disposto a facer unha carnicería, e que decides vos que pasou? Pois que apareceu o raposo, e en vez de fuxir, de escapar, quedou ali, quieto, mirando para min con uns olliños que... É increíble. E o máis increíble é que comeu o polo da miña man, amigos. O polo da miña man, que ainda o meu Kevin nunca comeu da miña man. E claro, que ia facer? Trouxeno para aquí. Zorrito! Zorrito! Que miña man, Puxenlle Zorrito de nome porque, non sei, non me digades por qué, pero gústame, quédalle ben. Vai con el, que a súa cara. Ai, Zorrito, Zorrito. É raro que Moncho ainda non estea por aquí, Ja, seguro que ainda está buscando o raposo. Mira, aí o tes. Hombre, aí ven, depredador. Que? Fache o raposo o que? Mais ou menos. Define máis ou menos. A ver, digamos que agora entendo algo mellor o que falaba dos antes. O raposo é un animal fascinante e listísimo. Eiche de burro, ao final, menos mal. Sí, pero non é o que parece, Non fun derrotado polo raposo, ni moito menos, non me fixo... Non, digamos que chegamos a un entendemento, a un acordo. Hai un respeto xa, eu non digo máis. Estou chocolo, lambón? Ai, Zorrito, veña, vai dar unha volta, anda, que eu teño que subir que empezo a luar. Alá. Agora xa o solto polas noites para que vai a dar unha volta e sempre volve aí cando abro o día. Mais ou menos como a Kevin, pero sen vir tan cheo de cubatas. A ver que temos hoxe por aquí. Lolita, Francisco... Buah, que maravilla, los del Río, qué plantel. Elvira, vente que empeza. Elvira. Xa estou, home. Xa estou, non berres. Que? Mira, que maravilla. Onde estabas, ó? Estaba soltando as galiñas para que piquen un pouco pola leira. Fixache ben. Como as galiñas? Que galiñas? Ai, non cho dixen, é que merquei 2 galiñas, porque como xa non temos problemas co raposo. Pero ti estás tola, como non me avisas, ó? Que son as galiñas? Que lles pasará para piar así? Que vai pasar, Elvira, que hai un raposo pola leira. O que? É como non me avisas? A escopeta, Moncho, a escopeta! Deixa a escopeta, espera, que é un amigo! Elvira, pausa a escopeta, por favor, Aparta, Moncho, quítate do medio. Non lle fagas mal a Zorrito, muller. Por última vez, Moncho, quítate de diante, Menos mal que Elvira de puntería, cero. Senón, ao final non lle deu nin a Zorrito nin a min, Isto foi de tropezar con setos, ao caer, escarallei o cobote. Pero isto non doi, amigos. Realmente me doi é a marcha de Zorrito. Onde andará, ó? Onde andará, meu pobre? Kevin ocupa. Que lle pasa a don Anselmo? Vexo mal, vexo baixote. Terrible, Moncho. Non sabes o que pasou onte. O mundo tal como é, Moncho, vense para baixo. Desmoróase diante dos nosos ollos. E o peor, non podemos facer nada por evitarlo. Non me diga que subiron o precio do viño. Peor, moito peor. Parece ser que os
Destes rapaces que lles chaman chiribitifláuticos metéronse na casa de Pepa dos Tres Pontillóns. Ocupación, chámalle, e puxeron ali uns letreiros con faltas de ortografía, con piollos, con todo. Pero, don Anselmo, esa casa leva moito tempo pechada, home. Os donos dalles igual. ¡Ala! Alegría! E que ten que ver? Non é iso. O importante é respetar a lei, Moncho. Se non respetamos o máis importante, que é a propiedade privada, dime ti, que nos queda? Comernos uns aos outros. Vale, don Anselmo, tranquilo, home, iso é causa da chavalada. Eles non fan mal a ninguén, simplemente queren meterse nunha casa baleira para facer botellón a coberto, que se non chovelles. ¡Hala! Pero non se lle importa malo contigo. Ti és un ignorante, non entendes nada. Claro, como ti non és propietario. Ignorante, pobre, miserento. Que problema nin que niño muerto. A mí todo eso da ocupación deu-me unha ideaza para librarme do noso Kevin. Pois foron uns que colleron a casa de Pepa dos Tres Pontillóns. Ocupárona para facer un centro social. Pois a mí pareceme ben, Ti non te animas a ir con eles ou que? Eu xa me pasei por ali outro día a tomar algo, pero é que non me gusta estar ali todo o día. Non teñen nin auga nin electricidade. Nin se che ocorra sen auga. É como fan para ducharse. Carai. E cando foi eso de ducharse unha tradición nesta familia? Eses están sen luz. Mellor, así é unha ocupación máis verdadeira, máis auténtica. Home, eu prefiro estar aquí, que modades todo feito. Di que sí, meu rei. Non dices con esa mentalidade, payaso. Mira, deso nada. Kevin, tens que realizar como persoa, oiches? Os teus amigos están ali, e ti tens que ser un home tamén. Onde están os teus principios? Onde están? Pódese dicir máis alto, pero non máis ancho. Non teño, fago como sempre, o que fan os demais. Moi ben falado. Moncho, o neno non ten principios nin falta que lle fan. Penso ben, é unha experiencia única na vida, Se non o faz, vas te arrepentir toda a vida. Non creo que vou pasar. Vai ir toda a chavalada de Lameiro, Toda canta rapaza guapa aí de Lameiro, vai estar ali. É que a cachonda quere moito ocupación. Reina yeso. Tens razón, papá. Creo que vou ir a esa ocupación. Son un home de principio, mamá. Pero, Kevin, como vas a facer unha cousa así? Elvira, que tan burriña é ás veces. Non entendía as vantaxes de que Kevin se metese a ocupa. Pois nada, tiven que explicarlo. Pero, a ver, cariño, non ves que é a única oportunidade que temos de librarnos dele? O burro que non vai a topar traballo nin independizarse na vida. A única maneira de que marche da casa é que vai ao do ocupa. E se lle pasa algo? Na casa esa seguro que están todo o día dándolle ao botellón. Mira ti que novedade, é o que fai todos os días tamén. Así ao mellor ainda colle algo de responsabilidade. E a peor non vai ir, xa te digo eu. Non sei, Moncho. Que si, muller, xa verás, faime caso. Vai sair todo ben. Que? Dame yo aquí. Ala! Veña, marcho pa ocupación. Moi ben, neniño, lava os dentes despois de cada comida e cambia de calzós, A ver se te vai deter a Garda Civil e vas cos calzós manchados. Papá, mamá, vou vos botar de menos. Pero chamo o meu compromiso. Un home sin ideais, pois non é nada. Ademais, creo que veñen dúas rapazas da Coruña que están moi cachondas. Normal, que viña arranca que é moito hora, Veña, chao. Chao. Ai, meu niño. Ala, asunto amañado. Este non volvía a casa na vida, nunca. Sei que debería comentar o asunto con especialistas na materia en movementos sociais, pero... fun a de puscas. Ocupa! Pero daquela hora que vai andar por aí co can e ca frauta. Puscas, por favor. O movimento Ocupa é un movimento propio de xente nova, con inquedanzas, que se dedican a ocupar edificios abandonados con fins sociais e alternativos. Fins sociais e alternativos, xa. Estes son os que se deitan todos con todo, non é? Ves, a min eso sí que me parece correcto. Non é iso, Puscas, que non é iso, home, que non é iso. Ai, se me gustaría ser tan novo como Kevin e andar ocupando por aí con el. Iso sí que é vida. Cala a boca, payaso, se lle leva a roupa a lavar a tua nai. Bueno, porque ela dalle un toque de suavizante que a gusto, entendes? Aparte que fai moi ben a red, pantalón. Vai me ben a rai, vai, encaldeirada. Pero ti és un inútil, vai activista tal feito,
Bueno, vos non sabedes o que decides. Cando eu era novo, andei ocupando en cidades como Barcelona, como Londres, como París, como Berlín. Berlín sí que era radical, hombre. Pero que dis, Lino? Pero que dis? Que se canta a cabeza, home. Pero se ti non saliche na vida de la meira, home. Que te mareas no bus que vai a Coruña, pero por favor. Berlín, anda Berlín. Se me dir Berín, esta ten un pas Berlín. Que hecho vai creer eso? E encima, se non és capaz de dormir nunha cama que non sea da tua casa. Por favor, home. Bueno, porque estou moi afeito a miña cama. Pero se non fora por iso, asegurovos que eu andaría por aí ocupando varias cidades noutros tantos continentes. Eu que vos digo é que desde que Kevin se meteu a Ocupa, o tipo está feliz, feliz. Eu máis Elvira, encantados, Ai, que felicidade, Moncho, a casa así para nós en Kevin. Felicidade absoluta, cariño. Mira, ata parece que me está saindo pelo. É que teño menos barriga, mira, para Sí, eu estou de bom humor todo o día. Claro, de non ter que barrar co túzaro do rapaz. A casa para nós oíños enteiriña. Enteirilla de todo, cariño, enteirilla. Moncho, Que? facemos o amor outra vez. Home, claro, que hoxe nada máis que o fixamos 7 veces. Ai, tigre! É que o tigre non me sabe ben. Toma, imos, veña. Estábamos na gloria. Gloria bendita, amigos. Sen discutir, felices, sexo a todas horas, pero sexo do bo, do porco. Sexo ben feito. Pero, claro, pasaron cousas que ían impedir tanta felicidade. Solo te vivo. ¿Cómo estamos, paxariño cantor? Vexote moi contento. É que estou moi feliz, don Anselmo, moi feliz do noso señor, As cousas na casa vannos de maravilla, viento en popa. Alégrome, Moncho, alégrome. Eu tamén estou feliz e quero compartir contigo a miña felicidade. A que non sabe o que pasou? Un grupo de cidadáns responsables, o mellor, de Lameiro, conseguimos que as autoridades botasen os pirichichifláuticos alá na casa de Pepa dos 3 pondillóns. Que maravilla, pero que maravilla. Foi Como? glorioso, Moncho, glorioso. O malo que non lles deran lume de biqueira e lles botaran petacetas lacrimóxenos desos para que levaran o seu merecido. Non sei en que estarían pensados, por fin, pero en fin. Agora o mundo é así, non se pode ter todo. Veña, Moncho, sigue así, a traballar con optimismo. Cantad! Tiña pouco tempo. Había que pensar nalgo para librarme outra vez de Kevin e seguir sendo feliz. Entón, que? Volve para casa. Pero non te preocupes, teño un plan que non pode fallar, xa verás. Que? Cantas horas vamos xa facendo deporte? 2 polo menos. Que felicidade desde que non está Kevin na casa, Monchiño. Oiches, facemos o amor outra vez. Abrir a porta, que non pode abrir! Cambiei a pechadura para que non puidas entrar. En algún momento haberá que abrirlle, non? Seguro. Ese imbécil sempre amolándonos a vida, me home. Nada, acabou xo da ocupación, volvo para casa. E xa te rendes, fillo. Home, que queres que faga, papá? Loitar polos teus soños. Xa, pero é que eu sempre funde non facer nada. Deso nada, acabouse, Mira, se vos botaron desa casa, tedes que buscar outra, home. A ver, onde está o espírito? Onde? Tes uns ideais, hai que mantelos, non podes botalos ao lixo. Ti crees? Sí, home, sí, seguro. Mira, fillo, aproveitad a vida. Sodes novos unha vez e non volvedes ser novos nunca. De verdad? Claro. Claro, nunca o pensara. Eu sempre tiña na cabeza de que ia ser novo toda a vida. Tedes que volver a sair e a comervos o mundo, entendes? Vai a dicir aos teus amigos que tendes que ocupar outra casa. Mira, as chavalas van estar encantadas, xa verás. Encantadísimas, mira. Seguro que van a andar detrás do que tivo a idea de ocupar outra casa, xa verás. Pero, en que casa ocupamos, papá? A que irades? A que irades? A que iramos? Sí. Ben, vou ir avisar aos outros que temos que ocupar outra casa. Veña, calor. Por un día. Ai. Falarlle de chavalas sempre funciona, Sí, é un valor seguro. O carallo é que a cousa non saiu tan ben como eu tiña planeado. Era visto. Buah, hai que comprar máis cervezas que se acabaron. Mamá, o cuarto de baño atascouse, hai que desatascar. Pois a cajar de campo. Papá, moitas grazas por animarme a vir a ocupar a outras casas. Sí, pero non falaba desta casa, payaso. Ya, papá, pero non especificaches, que casa máis doada que a miña. Cantos poden dormir hoxe no vosso cuarto?
2, 3... Un, tres, tres, sácate de diante. Ti, mete o yo no cu. Con que nos íamos librar dele, Cala, por favor. Ei, e agora chitón, non quero oír unha palabra que vai cantar Diango no lugar, por favor. A vos gusta o Diango? Bueno, son máis de Bonillén, pero... Cala a boca, anda, cala a boca. Isto xa non pode ir a peor. Que tan equivocados están. Sí que podía ir a peor, caralho. Non me toquedes en nada, non me toquedes en nada. Elvira mandounos para aquí, para baixo, comigo, que dis que isto non vale para nada. Non me mexes aí, home! Era visto.